E vou berrar algo que se buscan electricistas, Rocío, que non hai maneira de atopalos, E iso é un exemplo. Para cousas pequenas da vosa casa, seguro que sobedes ben, nada, poñeros uns enchufes de 2 a 3 semanas de espera. Se a instalación é máis grande, xa falamos de esperas de máis de 2 meses. E como podemos facer para atopalos, Dios mío? Como podemos facer eso? Digo, berrar. Quero saber eu, berrar ben forte, a ver se aparecen electricistas, albaneis, fontaneiros, o que sexa, porque ben sabedes, para facer unha chapuza, como ben dis, home, xa hai que esperar semanas. Pero é que para facer unha gran reforma ou unha obra xa estamos falando de meses ou de anos, porque que parece que non hai man de obra. E hoxe nós estamos con Héctor, que é electricista na Coruña. Héctor, que pasa? Que ele é autónomo e di, pois para facer unha pequena chapuza chego eu, cos tempos que toquen, pero chego eu. Pero xa como haxa que facer unha gran obra, eu teño que tirar de xente que coñezo. Entón, atentos aí, porque Héctor está nun grupo de WhatsApp, e aí, pois, hai obreiros de todo tipo. Cando hai unha gran obra, chama polos compañeiros. Que se necesita? E os que estén dispoñibles, únense todos, aí van a traballar xuntos, porque que senón non hai maneira. Héctor, bos días. Realizando a instalación eléctrica nunha reforma no centro da Coruña. Efectivamente, sí. Aquí estamos poñendo os tubos ao principio de todo, facendo as rozas, bueno, o que ven sendo o principio da obra. O relevo xeracional, ahora mismo, deste tipo de traballos, pois non é o máis amplio como que había antes, por exemplo, cando empecé eu, non? Por que crees, entón, que falta esa remuda? É unha boa pregunta. Eu supoño que intentan buscar un pouquiño de traballos pois que sean máis livianos físicamente ou que psicológicamente pois estén máis cómodos. Despois, hoxe en día, o que é tema de condicións laborais, vacacións e todo eso, antes é certo que na construción íbamos un pouco atrasados, pero ahora mismo, máis ou menos, estánse dando unhas condicións que eu entendo que son aceptables. Héctor, os tempos de espera tamén son outra clave en oficios como, por exemplo, iso carpinteiros, pintores, para ti tamén. Sí, está claro, os tempos de espera poden variar. Por exemplo, chamasme ti e dísme, mira, facíame falta poñer uns enchufes aquí na habitación. De verdad, non? Pois o tempo de espera poden ser 1 a 2 semanas, todo dependendo un pouquichiño como teñamos o traballo. E nunha obra maior, nunha obra xa máis importante? Home, nunha obra importante, se requerimos de botar ali semanas e non ter que salir da obra, o mellor que nos avisen con 2 meses de antelación estaría perfecto. Ti cando oes xente que segue a dicir venme o chapuzas, enténdelo pexorativamente? Non, nos chamamos chapuzas ao que sería o traballo pequeno, non? A poñer un enchufe, colocar facer unha chapuza. Exacto, colocar unha lámpara, conectarlle pois calquera tipo de electrodoméstico. Non chapuza porque sexa unha atrapallada. Exacto, unha atrapallada é outra cousa. Unha atrapallada pode ser o que facemos se non entendemos deso. Ás alturas, Héctor. Sí, agora toca escaleira e empezar a facer un pouquichiño que sería o alumbrado que vamos ter despois na vivenda. Tú cando tes moito chollo, como arreglas? Somos un grupo de autónomos que máis ou menos conocémonos todos e un día, pois, faime falta axuda a min, botame unha man e outro día falle falta axuda deles e botolle unha man a eles. Aquí hai obra dentro, pero vai a vistazas fora, Héctor? Sí, a verdade que dá gusto, Eu coñezo un electricista, eu coñezo un pintor, isto axuda vos tamén a vos? Sí, o boca a boca sempre axuda. Está claro que se ti falo o traballo ben, se máis ou menos lle cumples cos plazos, e se máis ou menos lle cobras pois económicamente o que lle tes que cobrar, o boca a boca sirve de moito, sí, no noso caso claro que sí. Bueno, pois xa vimos que para esas pequenas chapuzas hai que agardar semanas, pero claro, Yaiza, se nos metemos xa en grandes reformas, en grandes obras, que tempos barallamos? Erguemos o teléfono para unha gran obra é o que dis, vamos ter que armarnos de paciencia. Mirade, a cousa parte dos 6 meses de espera, pero é que pode superarse nun ano, agardando aí pola nosa obra. E, ademais, hai uns anos lembraredes que pedíamos un presuposto e, home, en cuestión de 2 semaniñas, un mes, tiñámoslo en riba da mesa. A día de hoxe, como custa atopar varios profesionais para unha obra grande, tamén nos custa ofrecer un presuposto. E mirade, porque se finalmente
finalmente ese presuposto sae adiante, vai nos sair un 39% máis caro con respecto ao ano 2021. Por qué? Porque os materiais de construción subiron os seus prezos. Hai pouca vivenda nova e tamén hai escaseza de man de obra. E precisamente se poñemos cifras a esa escaseza de man de obra, vemos que nos próximos anos se xubilarán uns 1.500 traballadores. Así que para recuperar este sector e que a cousa vai un pouquiño máis folgada e vayan traballando aí con tranquilidade, habería que contratar 3.500 operarios ao ano durante unha temporadiña. Non son poucos, Non son poucos. Non son poucos, e con estas cifras, tanto de tempos de espera como de orzamentos, hai que buscar alternativas. Aquí na Hora Galega xa vos falamos hai uns días das casas modulares, pero se queremos ir un paso máis alá. Unha alternativa curiosa, atención, porque chegan a Galicia e a través de Galicia a toda España a casa cápsula, e véndese para toda España dende o Grove. É o único sitio de España que pode vendelas. Atención, porque en 3 meses podedes ter esta casa que estades vendo instalada na vosa leira. Chegan da China, levalles un mes construídas ali na China e 2 meses para traer aquí e colocala no seu sitio como debe ser. A máis pequena ten uns 40 metros cadrados e o seu prezo pouco sobe dos 70.000 euros. E a partir de aí podedes engadir o que queirades. Fomos visitala para que todas e todos vos a poidades ver. Botadelle un ollo porque é tecnoloxía pura. Mirade. Pero mira, si está aquí, dende China ata San Vicente do Mar, a casa cápsula, e ímola coñecer. Vos sodes os cabades comercializar, verdad? Sí, aquí estamos. Materiais aeronáuticos, con un aislamento moi bo, en torno aos 73, digamos, a base, e 85 con todos os extras equipados. E canto hai que esperar por unha destas? Pois 3 meses nada máis. Vexo que ten aí uns ganchos, iso é que se pode mover. Sí, pode vir unha grúa, colle a cargar un camión e lévala onde ti queiras. Que te cansas de ter nese sitio, pode levar a outro. Ui, espera. Para abrir xa se me complica o mellor a min. Como é isto? Isto vai por clave, por huella ou con chave e con tarjeta. Hi Smart, turn on hallway light. Ui, estás encendendo as luces. Isto funciona así por órdenes de voz. Por órdenes de voz, tamén pode ir de forma táctil e manual. Pero o malo é que, claro, escoitan todo, non será para espiarnos isto, non? No, que va. A verdade que esta zona a min encántame, tan luminosa, A verdade que é impresionante. Ten luz por todos lados, incluso no techo. É todo cristal, casi todo cristal. En China xa é un modelo habitual de vivenda. Sí, hai moitos modelos, eu vin varios ali en China. E isto, digamos, que para poder poñela nun sitio que ten que ser un solar urbanizable. Ten que ser un solar urbanizable, pode ser para campings, pode ser como vivienda vacacional. Sí, temos algún modelo que se pode acoplar un módulo adicional ou lateral ou incluso na planta de arriba. Bueno, aquí ten unha habitación cunha cama de 1,50. Ai, o que estou vendo aquí. Esta leva un jacuzzi para que se siga vendo as posibilidades que pode ter. É impresionante como vedes, non? Espello inteligente, porque te detecta, encende a luz, calefata o espello, antibao. Despois de todo o que vi na casa xa me espero calquer cousa do váter. Ten algo especial tamén o inodoro? Tamén é inteligente. Aquí tonto non hai nada. Pois non. Pero isto que fai? Porque isto xa me dá un pouco máis de respeto, Leva un mando de estancia, esta parte é calefatable, cambia a luz que ten dentro de color. No inverno podes te sentar aí quentiño. E a min farame caso a casa. Claro que sí, proba. Di Hi Smart, pero nada. Hi Smart. Open the curtain. Open the curtains. É que é moi lista esta casa. A casa inteligente. Camín, xa me dá medo, a ver se me vai gañar.